Pois temos todo a punto no plató do Atrápame para que o noso campeón de hoxe aí, Carlos Hugo, trate de levarse o bote, ben con confianza. Pois a sorte que tiven antes, xa non sei. Bueno, a veteranía é un grado, espero que nos axude no programa de hoxe, igual que vos pode axudar a vos tamén se vides aquí ao plató. Para iso, tedes que marcar ese 618-388-087 e nos encantados de recibirvos e, quen sabe, se de celebrar un bote canda vos. Ollo, que hoxe temos en xogo 19.100 euros. Aí están. E poden ser de Carlos Hugo se acerta as 5 preguntas que íamos facer nese minuto final. Unha pregunta por cada categoría. E as de hoxe son as que vedes agora mesmo en pantalla. Xogaremos con cinema, cartas, pintores, metais e gastronomía. Como sabes, Carlos, 100 euros por acerto. Se consigues os 5 nese minuto, levas o bote de máis de 19.000 euros. Preparado? Preparado. Pois veña, moita sorte. E tempo. Cinema. En que país transcorre a película galega Sirat, dirixida por Oliver Laxe? En Francia. Non é correcto. Cartas. A que comunidade española se lle adxudica a orixe do mus? Ao País Vasco. É correcto. Pintores. Que neerlandés pintou entre 1885 e 1886 o cadro Cráneo con cigarro aceso? Paso. Non é correcto. Metais. Que químico alemán foi Premio Nobel de Química 2021 xunto a David Macmillan? Paso. Paramos o tempo, pois, e damoslle unha repensadiña. A do mus en Euskadi, clavada. Esa témola. En cinema, cal é o país no que transcorre a película multipremiada, a película do galego Oliver Laxe, a película galega Sirat? En pintores, buscamos un pintor neerlandés que pintou, final do século XIX, o cadro Cráneo con cigarro aceso. E en metais estamos co Premio Nobel de Química de 2021, que foi David Macmillan, e outro químico alemán. Buscamos ese químico alemán. 32 segundos por diante. Pois veña, ánimo e tempo. Non é correcto. Gastronomía. Que prato da comida hindú consiste nunha empanadilla frita cun recheo salgado como patacas, cebola ou carne? Bao. Non é correcto. Cinema. Marrocos. É correcto. Pintores. Van Gogh. É correcto. Metais. Nin idea. Pasamos logo. Gastronomía. Paso. Metais. Que químico alemán? Gastronomía. Que prato da comida hindú consiste nunha empanadilla frita con recheo salgado como patacas, cebola ou carne? Paso. Non é correcto. Metais e tempo. Pero moi ben xogado de novo. Bravísimo, Carlos Hugo. Moi ben xogado. E apenas a dúas de levar o bote. E estou seguro que unha das dúas ou a coñecías ou a tes comido incluso. A samosa. A samosa, coñecíala, que sí? Sí. Pues triangulares, sí. Efectivamente, pois esa panandilla da cociña hindú era o que buscábamos na categoría de gastronomía, e en metais era Benjamin List, o químico alemán que ganou o Premio Nobel de Química en 2021 xunto con Macmillan. Inda así, moi ben xogado, bravísimo, 3 acertos, que teñen premio 300 euros, que marchan con Carlos Hugo. Parabéns. E ollo, que ainda nos queda moita semana por diante. O bote segue a medrar. Mañá xogaremos por 19.200 euros. E como sempre, aquí agardamos por vos. Vémonos ata a festa!